Os voceiros do Partido Popular na Deputación de Pontevedra, Nidia Arevalo e Ángel Moldes, estiveron esta mañá en Cambados acompañando o deputado e voceiro do grupo local, Luis Aragunde, na súa visita á zona da piscina municipal de Cambados. O obxectivo era poñer de manifesto a disconformidade dos populares coa xestión que tanto o goberno local como a deputación están levando a cabo co proxecto da nova coberta para a piscina un proxecto que quedaba en licitación cando hubo o cambio de goberno tanto en Concello como en Deputación, onde antes gobernaba o PP, cun total de 650.000 euros que se chegou a xudicar. En aquel momento tamén un cambio de concesionario aquí da piscina, eh, explotou unha explotaba a concesión unha nova empresa, e esa empresa dixo que había que facer unhas modificacións no proxecto, nese proxecto que se había xudicado. Por lo tanto, a nova deputación o que fixo naquel momento foi resolver aquel contrato, e desde aquel momento hasta ahora, xa van dous anos, está completamente paralizado este proxecto. O pasado mes de maio contratou a redacción dun novo proxecto o que o Partido Popular lle parece un escándalo. Todavía teñen que facer ese proxecto e logo tendrán que sacar a concurso esa obra. Por lo tanto, estamos falando que antes de seis ou oito meses non se volve, non volve a haber un adxudicatario para executar esta obra. Nos parece un escándalo, nos parece un escándalo que durante dous anos tivese en parada esta infraestructura de cambados importantísima. Unha piscina que conta con 1.500 usuarios e que, segundo o PP, necesita contar cunha infraestructura de calidade e que, ademais, estas obras deben realizarse durante o verán, que é a temporada baixa desta instalación. Aragunde dicho que esta situación se debe á falta de xestión e inoperancia do equipo do goberno local, algo que resaltou a deputada Nidia Arevalo, quen afirmou que é unha situación señalizada na comarca do Salnés. Cada vez que o grupo popular visita o Salnés é para decir que se paraliza unha estrada, que se paraliza outra estrada, que se paraliza unha coberta dunha piscina. Eu creo que son moitísimas eh, as visitas que temos feito ao longo deste ano con distintos alcaldes e voceiros para poñer en evidencia da cidadanía o que significa este novo goberno, esta nova deputación na comarca do Salnes. Para rematar, o deputado Ángel Moldes quixo engadir que se os populares seguisen gobernando, a situación había ser ben diferente. Con Luís Aragundo de alcalde e co Partido Popular na diputación, esta piscina estaría solucionada e por outro lado tamén facer un chamamento a aqueles grupos que non son ni o Partido Socialista ni o BNG en este caso de Cambados porque ao final os grandes culpables tanto son o Partido Socialista de Cambados e o BNG porque forman parte tamén na diputación pois aqueles partidos que forman parte do goberno e non son o PSOE e o BNG tamén facer un chamamento para que se presione e sobre todo para que se alíe co Partido Popular para buscar unha solución a estes problemas que en este caso están sufrindo os veciños de, de Cambados